Bueno, a finalidade desta lei é a de crear realmente un instrumento máis do goberno de turno para reprimir os movimentos sociales, a máis con total e absoluta arbitrariedade e discrecionalidade, non? Na medida en que o que vai a prevalecer para poder justificar a imposición desas multas, estamos falando de multas que en función da gravedade dos feitos poden ir desde 100 euros hasta 600.000 euros, e o que vai ser determinante a hora de impor esas multas por parte da Administración vai ser os informes policiais, que supón que teñen presunción de veracidade, e polo tanto, como xa estamos ademais habituados, porque non é a primeira vez que nos pasa, en que os informes policiais son informes tan absolutamente manipulados e falsificados, feitos por mandos da Policía ou Servicio do Ministerio de Interior, pois en base a eso, todo aquel goberno que teña realmente interese en levar adiante unha política represiva sobre calquer acto público que organice calquer organización social, pois vai ter moitas facilidades para impor multas totalmente abusivas, que despois pode recurrir á vía do contencioso, pero de pronto tes que pagalo. Queren desmobilizarnos porque saben que a mobilización é a nosa principal baza e fortaleza. Por iso, fronte ás súas amenazas represoras, cumpre fortalecernos a través da organización, porque todas, xuntos e xuntos, somos moito máis fortes. É preciso que nos articulemos todas e todos nun grande corpo, unificado nos obxectivos, para desta maneira multiplicar a nosa capacidade de resposta. Debemos organizarnos tamén como ferramenta para practicar a solidaridade de clase, de apoio mutuo, porque, compañeras e compañeros, teñen que telo moi claro, se nos tocan a un, nos tocan a todos. Protestar en